O campus de Ourense retomou a súa actividade coa celebración da primeira sesión do Consello do Campus de 2025, na que se avanzou que a licitación do novo edificio de aeronáutica farase a finais de xaneiro ou principios de febreiro, cun prezo de 2 millóns superior á anterior ocasión, para evitar que o concurso volva a quedar deserto. A primeira licitación realizada pola Universidade de Vigo cun custo total con IBE previsto ao redor de 8,3 millóns de euros quedou deserta o ano pasado. A nova agárdase que ascenda alrededor de 10,3 millóns procedentes nun 60% do convenio de novas infraestructuras da Xunta de Galicia e nun 40% de fondos propios da UVigo que xa están reflectidos nos orzamentos deste ano. A creación deste novo edificio é unha necesidade non só para as titulacións de aeronáutica, senón tamén para o conxunto do campus, para a súa reordenación, pensando no seu futuro. Outro dos temas protagonistas foi o Campus Auga, o proxecto de especialización do campus de Ourense ao redor dos recursos hídricos e agroalimentarios, acreditado como campus de especialización por parte da Xunta de Galicia o ano pasado. Na reunión púxose en valor o desenvolvemento da primeira anualidade de implantación da acreditación, a de 2024, e o nivel de execución de orzamento. O financiamento acadado ascende a 3,2 millóns de euros para o período 2024-2027, correspondendo 428.450 anualidade de 2024, da que agora se fixo balance.